Ola, nenos e nenas das escolas infantis de Teo, como estades? Espero que sigades ben, que estedes na casiña, facendo moitas cousiñas con vosas familias. Bueno, e hoxe traemos unha actividade diferente, a ver se vos gusta. Para iso necesitades os seguintes materiales. Temos unha maceta, vale? Temos auga, aquí temos unha bolsiña con terra, vale? E aquí un paquetiño de semillas. E isto é o que necesitades en principio para a vosa actividade. Bueno, esta actividade ten dúas partes diferentes. Unha primeira parte que é decorar unha maceta. Eu xa teño que prepararla. Entón, revisamos esta, porque temos esta maceta decorada e, como vedes, puxémoslle olliños, boca, bueno, uns coloretas moi simpáticos e un nariz, vale? Vos podedes decorarla como queirades, pode ser con outro tipo de material, non ten por que ser pintado, pode ser con tapóns de botellas, con plastilina, bueno, según xa a vosa creatividade e a vosa imaginación. Bueno, temos o texto, a maceta decorada. Entonces, ahora que temos que poñerlle é un poquinho de terra, porque o que imos a facer, que vos explico, é plantar unhas semillitas, porque a este muñequiño faltalle algo moi importante, que é o pelo. Vedes? Faltalle o pelo. Entonces, lo que nos queremos conseguir é que a este muñequiño lle salga o pelo. Entonces, o que íamos facer é plantar unhas semillas e despois, co tempo, iralle nacendo o pelo. Entonces, vamos a poñer un pouquiño de terra, primeiro. A ver. Vamos a facer así, sin poñemos terra. Non vos preocupedes se manchades un pouquiño, porque despois encargarémonos de limpar todo moi ben. Entonces, poñemos un pouquiño de terra, deixámosla aquí, vedes? E agora collemos as semillas. Sería ideal que tuveredes unhas semillas de céspede, porque cando medra é moi simpático, porque medra así todo dereitiño, pero bueno, eu non o he conseguido e conseguín unhas semillas de perejil. Entonces, pues cando nazca, pues tamén a podo aproveitar para facer a comidita. Entonces, genial, seguro que vai quedar moi chuli. Poñemos as semillitas, unhas poquitas así, moi ben. E agora temos que cubrir hasta arriba de todo con máis terra, vale? Así. Guau, canta saliu aquí. Facemos así. Vale. E sabedes o que temos que facer agora? Porque claro, non sei se o sabedes, pero as plantas para que podan medrar e para que estean moi bonitas, pois necesitan tres cousas moi importantes que os vou explicar. Mirade para aquí. Necesitan terra, que acabamos de poñela, como sabedes, necesitan auga e necesitan a luz do sol, tanto para medrar como para que despois estén moi bonitas e moi cuidadiñas, vale? Repetimos, necesitan, está un secreto, chicos, un secreto, necesitan terra, auga e luz do sol. Entonces, ahora nos que temos que poñer a esta macetiña, temos que poñerlle auguiña, porque senón as semillas non xerminarían e non saliría nada, vale? Así, un pouquiño de auga. Vale, moi ben. Entonces, temos a auga, temos a terra, e que nos faltaría? Pois que durante os días esta maceta este cerquiña dunha ventana ou ben fora para que teña a luz do sol. Entonces eu teño aquí un balcón detrás e deixarei detrás durante os días. E ahora o que hai que ter é moitísima paciencia e darlle moitísimo cariño para que lle poda sair o pelo. Vale? Despois, co paso dos días, se vemos que lle sale o peliño, pois farei outro vídeo para que avisades como está. E vos tamén podedes facer as vosas na casa e podedes compartilo tamén, vale? Pois nada, hasta aquí a actividade de hoxe. Espero que vos gustara e mándovos un bico enorme e, sobre todo, mándolle un saúdo moi especial aos nenos da miña clase, que é a aula dos parruliños. Un bico enorme para todos. Adeus!